que o Concello de Pontevedra somos moi conscientes de que toda a actividade económica que se desenvolve na nosa provincia, en Galicia, no conxunto do Estado, sobre todo, está ligada ás pequenas e medianas empresas. Mais do 90% das empresas son pequenas e medianas empresas. O que está facendo a Diputación, a colaboración do Concello, é poñer á disposición de todos aqueles emprendedores, de todos aqueles personas con iniciativa, con creatividade, que hai moitísima neste país, poñer á disposición todas as ferramentas que lle permitan chegar a levar adiante unha actividade con éxito que todos desexamos que o teña, porque iso xerará actividade económica, xerará emprego e xerará tamén calidad de vida, en definitiva, para todos os pontevedreses. SmartPM nos axuda un pouquiño a conocer outros emprendedores e poder facer redes para acompañarnos e facernos entre todos máis fuertes. En este momento nos está axudando a mellorar a nosa página web, a mellorar ferramentas tan importantes como as redes sociales, a venta online, o e-commerce, etc. Nos queremos dar as gracias pola oportunidade de facernos mellores. Hoy por hoy fracasar está más lejos si se siguen esas herramientas, si se siguen esas charlas de cómo posicionar tu producto en la web, cómo hacer un e-commerce, cómo hacer una tienda, cómo hacer una aplicación. Realmente, y lo mejor de todo, ¿no? Que son gratis y que lo da gente que ha vivido su experiencia. Entonces, realmente, nosotros si hubiésemos tenido este programa, seguro que nos hubiésemos ahorrado tiempo y dinero. Si nos podemos vender hacia o exterior, que o exterior viene menos hacia nós, pois xeraremos riqueza na provincia, xeraremos empleo, xeraremos máis servicios, xeraremos máis... Esta é unha roda que hai que mover e que todos estamos involucrados nela e temos que saber que todo o que fagamos é por o ben común de toda a provincia.